Desta maravillosa apertura musical, unhas anotacións breves para comezar este acto co que presentamos este libro. Acompáñame na mesa, porque sí me gustaría presentar aos meus compañeiros e compañeiras de mesa, porque, a fin de contas, forman parte tamén importantísima desa, bueno, do que foi, do que é, do que será o Museo Provincial de Lugo. A miña esquerda, responsable do Servicio de Publicacións da Diputación, Xoán Ramiro Cuba. Gracias, Cuba, por estar sempre aí. A miña dereita, na esquina da mesa, está Encarna Lago, xerente da Rede Museística Provincial. E a miña esquerda, outra persona moi coñecida tamén desta casa e, sobre todo, polas veciñas e polos veciños de Lugo, Felipe Arias, museólogo e historiador. Por suposto, a protagonista desta noite vamos a deixala ao final para presentala. Como digo, é un día importante hoxe porque estamos de celebracións. Despois, ao final, vou falar de outra celebración, pero primeiro vamos falar da celebración do Museo Provincial de Lugo nos seus 90 cumpleanos. Este libro que hoxe presentamos, Orixe e Consolidación, de 1932-1982, é obra da Aurelia Balseiro, que me acompaña á miña dereita, e directora do Museo Provincial de Lugo. Agás artigos concretos en publicacións colectivas, este é o primeiro traballo de investigación no que se aborda de forma complexa a orixe e a primeira andaina do Museo Provincial de Lugo, unha institución de referencia para a conservación, estudio e difusión do patrimonio provincial. Nace, polo tanto, como unha obra absolutamente necesaria. Un exercicio de recuperación da memoria para construir un relato coherente da historia institucional do Museo Provincial de Lugo. A Deputación chega, ademais, como dixen, este libro nun ano sinalado, o do 90 aniversario do museo, a punto de rematar o ano, pero, bueno, chega dentro do ano aínda. A Deputación de Lugo tomou o acordo de creación no ano 1932 co fin de reunir e proteger os bens do patrimonio cultural lucense. Esta vontade materializouse a nivel expositivo, en 1934, coa apertura no Pazo de San Marcos de varias salas con materiais arqueolóxicos, históricos e artísticos, ata daquela dispersos en coleccións particulares. O Pazo de San Marcos, e concretamente este corredor que conduce ao Salón de Plenos, foi a primeira ubicación do Museo Provincial de Lugo. Velaí un dos motivos polo que eleximos precisamente este lugar para a presentación desta obra que glosa os primeiros 50 anos da institución. Perdón. O contexto histórico e político no que xurde a idea do museo, as circunstancias da inauguración en 1934,
as sedes ou imóbles do museo cos seus respectivos arquitectos, a transformación do espazo urbano ao seu arredor, a xunta reitora e ao regulamento inicial, os mecenados e benefeitores do museo e os seus directores, as coleccións incorporadas ao longo do tempo, a museografía, a investigación dos seus fondos e as publicacións. En suma, un traballo de referencia para saber da historia do Museo Provincial de Lugo, pero tamén da historia da cidade, da provincia e da percepción social do noso patrimonio. Parabéns a Aurelia polo traballo. Levamos meses traballando para lograr sacar isto adiante, a veces apuradas, pero bueno, está aquí. E por suposto que é un placer estar hoxe aquí vendo este salón de actos, pois de tantas caras conocidas, compañeros da corporación, e tamén traballadoras, traballadores desta casa e tamén do Museo Provincial de Lugo. É unha honra especial pois, ter a tantas compañeiros, traballadores e traballadoras acompañando neste acto, pois a Aurelia e o resto das persoas que colaboraron e fixeron o posible que hoxe esteamos aquí celebrando estes 90 cumpleanos con este salón de actos cheo de xente interesada na nosa historia. Moitísimas grazas e pásolle a palabra tamén a unha persona, como dixen antes, indispensable no servicio de cultura, na área de cultura desta administración, desta diputación, como responsable dos servicios da diputación, no servicio de publicacións, intervén Xoán Ramiro Cuba. Con el vos deixo. Moitas grazas. Boas tardes. Alegro-me moito de ver moitas caras coñecidas no público, moitos compañeiros de moitos anos, en moitas cousas, pero sobre todo no Museo Provincial, onde traballei 24 anos, salí presencialmente algún máis desde que asumí a responsabilidade do Servizo de Publicacións da Diputación, no que traballei outros 15, tamén ocupándome nas luz deses anos de cousas do museo. Entón, eu non quero falar moito sobre o libro, non me corresponde falar a min. Quero felicitar a Aurelio Balseiro polo seu traballo de investigación, de documentación, pola recopilación de datos que reúne aquí, por redactalos e ordenalos para facer entendible a historia dunha institución moi importante para Lugo e para a súa cultura, moi relación tamén co que foi a Comisión do Patrimonio de Monumento e esa relación directa, pois o museo era a sede desa comisión. Hoxe para min é un día especial, porque coincide, non sei quen, se é o oficio de alguén adrede, que é o meu último día de traballo. A partir do día 30 son un xubilado e hoxe comezaron as miñas vacacións de Nadal. Por lo tanto, este é o meu último acto de servicio, por así de. Alegro-me moito de coincidir hoxe nesta mesa con Felipe Arias, porque ele ten que ver co primeiro día meu como funcionario do museo. E ademais porque hai 39 anos ele estaba no tribunal que me examinou e era neste mes de decembro dunha das salas de aí arriba, non sei se Caldelas agora exactamente. Eu estaba nervioso, tamén estou agora. Non sei por qué. Aquel día estaba máis, porque ademais o exame era oral, tiña certas dificultades. Era un exame para conseguir unha praza de vixilante guía daquela encadrada no que se chamaban os subalternos. O sea, e a maior delito, bueno, non é un delito, era a praza que tiña o coeficiente máis baixo de toda a Deputación Provincial.
Sin embargo, o temario era exigente e ali notábase a mão de Felipe e a selección de personal daqueles anos saíron, non falo por mim, saíron Antonio Reigosa, Fernando Rivas, José Manuel Mendoza, que están aquí, Paquita Ruiz, que non sei se está, non a vexo, pero probablemente tamén. Ao mellor deixo de citar algún nome, pero todos nos examinamos daquel temario que había que falar. É dicir, non era ler o que se escribía. Bueno, costoume traballo. Non vou entrar en detalles do que sucedeu aquel día, pero sí do que sucedeu o meu primeiro día de traballo. Como coincide que hoxe o último, que me recibiu o primeiro día de traballo, tardei uns meses en incorporarme, porque eu daquela, por circunstancias persoais, vivía en Baiona. O primeiro día de traballo que me recibiu xa ora foi Felipe Arias, que era o director do museo. Lembrarei para sempre que me entregou unha acreditación miña como vixilante guía do museo que tiña a miña foto e o meu nome escrito en galego, o cal lle agradecín sempre moito, porque daquela examinarse aquí en galego era un serio peligro de non entrar. Entón, aquelo para min foi un xesto moi bonito que lembrarei sempre, como lembrarei sempre a autoridade moral de Felipe Arias como director, como xefe, que transmitía sabiduría, saber estar, que nos poñía a andar en moitas cousas, que nos puxo como a colaborar no boletín do museo ou facer outros traballos. Daquela no museo traballábamos 8 persoas, é dicir, 4 vixilantes guías, un administrativo, un director, e había algún bolseiro que iban cambiando de vez en cando e que tamén cumprían un papel decisivo, porque sendo poucos, Felipe era capaz de xogar cun presuposto moi cativo e cunhos recursos humanos moi escasos para facer funcionar un museo que tiña certo atraso, como poderedes comprobar nese libro, porque o libro chega precisamente hasta aí, o ano 82. Ao pouco tempo produciuse un suceso traumático, que aquí recóllese, pero eso tocará afondar nel a quen se meta do ano 82 en diante, que foi, pois, non sei como chamar no libro, dice, bueno, o non recoñecemento de Felipe Arias como director conservador do museo. Sen embargo, eu poido lle xurar a todos vostedes, bueno, vou vos tutear que sodes moitos amigos, que eu vin ao BOE onde aparecía nomeado como director conservador do museo. El que era membro do Corpo Facultativo de Museos do Estado e, ademais, aquel nomeamento viña a raíz da petición da Deputación para que tal nomeamento se producise. Creo que non me equivoco. Ese falseo algo, bueno, terá que vir alguén que nos escriba a historia dos outros 30 anos que levamos, son 30, non? Hasta o 22, non, 40 xa. Ben, todo un reto, porque a vida do museo, como a vida de toda a institución e a de todas as persoas, ten momentos convulsos. Aquel para min foi, hoy, foi un, pero agrádame especialmente coincidir hoxe aquí con Felipe Arias, a quen lle agradezco todas esas cousas que dixen e aínda lle tería que agradecer moitas máis. Entón, do libro, como dixen, non vou falar, si vou falar do Servizo de Publicacións, pero non para falar de min. Este libro, tédelo nas maos, creo que é unha edición bastante coidada, esa circunstancia debese sobre todo ao traballo dos meus compañeiros, de Brais García, que fixo toda a tramitación administrativa. E hai que decir que a tramitación administrativa destas cousas cada vez é máis engorrosa e máis difícil. É dicir, a pesar dos progresos de determinadas cousas, é complicado, complexo.
A Monse González, que tamén se ocupou da corrección lingüística e todas esas cousas. Eu non fixen moito, a verdad. Eso sí, como si houbo algún retraso, a culpa é miña. Sempre a teño eu, porque son maniático. E, ademais, de publicar libros, antes de publicarlos, gústame lelos. Lelos non só para aproveitarme dos seus contidos, que tamén, lóxicamente, pero digamos que profesionalmente teño a mirada desviada a buscar os erros e os problemas de maquetación e algún de vez en cando aínda atopo. Entón, desculpas por esa circunstancia dos retrasos. Espero que a historia do museo sexa moi longa, moi frutífera, que cumpra as súas funcións, que non deixan de ser as que foron sempre, as que tiña cando o museo naceu, que é a conservación dos bens patrimoniais, o estudo e a investigación, a difusión e a educación. Neso entran tamén, lóxicamente, as publicacións. En a educación ter un programa educativo que este á altura da institución e da sociedade que a fomentou, porque isto é indubidablemente unha creación social. E finalmente, pois nada máis, só quería dicirles aos responsables políticos e administrativos do museo que loiten por eses objetivos e que teñan tamén en conta os subalternos. Decíronme a todos os efectos retributivos, as melloras salariais cando sexa posible, que non perdan de vista que o mellor algún subalterno algún día ten un papel importante na historia do Museo do Futuro. Nada máis. Moitas gracias. Sí que quería aproveitar, ademais, publicamente, pois, agradecerse a implicación e o traballo a Xoán Cuba, porque sí que, por aí adiante, cando presentamos un libro que procede do Servicio de Publicacións da Diputación, é certo que todo o mundo dice que se nota que as persoas que están traballando nese servicio están implicadas no seu traballo porque son as edicións cuidadas de luxo. Polo tanto, Xoán Cuba, moitísimas grazas, que disfrutes da túa merecida xubilación e non te esquezas de nós. Ben, continuamos agora coa intervención de Carna Lago, xerente da Rede Museística Provincial. Boas tardes a todas e a todos. Quero, en primeiro lugar, darlle as gracias a miña compañeira porque pasaron 90 anos hasta poder presumir dunha publicación do nivel da que hoxe presentamos. Pasaron moitos anos e moitas persoas hasta ser unha muller a que fai isto. Recordar e dignificar a institución con un traballo de investigación non aillado, sino completo, que recolle os 50 anos do museo de forma seria, de forma rigurosa e que demostra que o noso museo e a rede museística, aparte de ser institucións de transformación social, somos centros de investigación. Por eso, me enche de ledicia que seña Aurelia Balseiro a que hoxe este aquí presentando esta publicación. Fai unhos anos foron outros tres compañeiros, as que realmente lle debemos moitísimo do que estamos hoxe recollendo. Eles o sembraron a través daquela guía que fixeron Antonio Reigosa, Fernando Arribas e San Ramiro Cuba. E antes, aquela pequena guía de 30 páxinas de Felipe e antes a de Vázquez Seijas. Pero realmente este traballo tan ben feito, tan digno,
que dignifica e legitima o Museo do século XXI, que non se esquece de ninguna das funcións do museo, de investigar, de conservar, de difundir, de educar, e que recolle a estela daquela xunta rectora, onde tamén había unha muller, Amparo. Recolle a estela porque no artigo número 1 da xunta de museos do seu regulamento aparecía o carácter educativo dun museo, do noso museo. E realmente porque un museo se move desde tres ámbitos, o de xenerador de coñecemento, que para eso se fai a investigación, a transmisión de coñecemento e o carácter social, que é o segundo ámbito, e o estructural, que é o que precisamos para cumprir as outras dúas funcións. Cita Aurelia a Humberto Eco nunha das páxinas que os libros non están feitos para que un crea neles, senón para ser sometidos á investigación. Cando consideramos un libro, non debemos preguntarnos que di, senón que significa. A mí me gustaría que cando vostedes visiten calquer museo, os nosos ou os outros, fagan o mesmo que como se fora un libro. E por último, citar a Walter Benjamín. Nada se pode dar por perdido na historia. Entonces, nada que ocurriu pode darse na historia por perdido. E con esas verbas e esperando que os 50, 40 anos xa estaremos de protagonistas, pois as mulleres que formaron parte tamén desta historia, cos erros e cos acertos, pero intentando día a día demostrar que un museo desde a xestión feminista pode convertirse nunha ferramenta de transformación social, un museo accesible, igualitario e sostible. E hacia eso vamos, ¿verdad, compañeira? Escuitaremos ahora a Felipe Arias. Boa tarde. Tradición inveterada, non escrita, que cando un ten que presentar un libro ou participar na presentación dun libro, haxa que falar da autora e da obra. Fareino así, brevemente, pero para min este, como ben acaba de explicar Xan Cuba, é un caso especial, bastante especial. Empezarei pola autora logo, aínda que, neste sentido, Aurelia Balseiro non necesita presentación, lóxicamente. Ela é licenciada en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago, acabou a carreira en 1990, na especialidade de Museoloxía, especialidade que, non sei se siguen partindo, se sigue, non, que correspondía á sección de Historia da Arte. O ano seguinte, 1991, fai a memoria de licenciatura, o que se chamaba grado de licenciatura, sobre el oro prerromano en la provincia de Lugo, que dirixiu a profesora daquela na facultade, Raquel Casal García, e que obtivo a calificación de sobresaínte. No curso seguinte, fai o curso de doutoramento, tamén con un traballo sobre a riqueza aurífera do noroeste, e obtén tamén no 93 o diploma de estudios avanzados. Aurelia, polo tanto, acumula unha gran bagaxe de estudios sobre a ouribería prerromana e isto se nota nas publicacións, en revistas, en boletís, en prensa, en congresos, en todo tipo de publicacións. Non é, lóxicamente, o único do que sabe Aurelia e do que ten escrito Aurelia, pero sí é verdad que encauzou a súa faceta investigadora precisamente cara a ouribería da prerromana, calaico-romana, tamén si queremos, no noroeste. Non? Publicou o oro prerromano na provincia de Lugo 94, as diademas prerromanas de ouro, con referencia á chamada diadema de Ribadeo, que casi todos os que están aquí saberán que non era de Ribadeo, que ao final resultou ser asturiana, de Moñes, no concello de Piloña, pero que pasou a historia e a bibliografía como a diadema de Ribadeo, para a sorte nosa, e dos de Ribadeo. Esta é unha publicación do ano 2000, cando efectivamente xa se sabía que non era de Ribadeo. Sobre o Torques de Burela, terra da Mariña, daquela procede a xoia do noso patrimonio, en 2013, é coautora e editora da obra conxunta colectiva da colección de ouribería antiga do Museo Provincial de Lugo, de 2018. Como saben, é directora do Museo de Lugo desde o ano 2008, onde, como corresponde ao seu cargo,
coordina os labores de investigación, de documentación, de programa de exposicións, centrándose, como digo, en moitos aspectos da investigación, algúns referidos aos temas que acabo de citar, pero outros novos sobre o patrimonio cultural en xeral, sobre o mundo dos museos ou sobre outros temas. Isto en canto a autora, que podía dar para unha conferencia enteira. Pero agora me toca falar da obra, porque a min me encargaron o prólogo, o limiar posible desta obra, non? Para min, lóxicamente, foi un honor que pensaran en min para que eu prologara esta obra, pero ao mesmo tempo foi un aldabonazo para reflexionar sobre unha etapa importante da miña vida, 10 anos, eu pasei 10 anos de 1974 a 1984 no Museo Provincial de Lugo, e este prólogo me fixo reflexionar sobre o traballo que eu fixen nesa década, o que quedou sin facer nesa década, e, en todo caso, a aprendizaxe que un ten cada vez que pasan anos e se dá conta de que fixo cousas, deixou de facer outras, aprendeu moito e unha vez xubilado, pois un sigue aprendendo, como ben saben todos. O título, o limiar posible, é porque calquera outro, sería posible calquera outro limiar, con outra visión. Teñen o prólogo no libro, non lle vou contar a vostedes outra vez, non? Pero é posible tamén porque para min era unha especie de, como decía, de reflexión posible sobre unha etapa da miña vida. E iso, os datos que aportaba, que me pasaba Aurelia, os borradores, as maquetacións, me traían cada vez máis cousas á cabeza, non? Paseille bastante documentación, pero cada vez que eu revisaba esa documentación, pois me surdían moitísimas máis cousas da que aparecía simplemente nos papéis, non? Deume pé para reflexionar, e isto creo que é importante, sobre o papel dos museos provinciais en canto museos chamados generalistas, o sea, museos que teñen que ter, que teñen que acoller todo tipo de disciplinas. E isto que pode parecer, e que é, de feito, seguramente unha ventaxe, ten moitísimos inconvenientes, como seguramente Aurelia xa se decatou. Había que acoller de todo, etnografía, náutica, numismática, arqueoloxía, historia, pintura de todo tipo, escultura de todo tipo, calquera tema, e ademais estamos falando dunha etapa, entre os anos 70 e 80, donde calquera que non supera donde meter unha cousa, pensaba en levála ao museo, co cal se convertía nunha especie de almacén de recordos de toda a comunidade, que algunhas veces, efectivamente, tiñan valor patrimonial, pero outras tiñan un valor patrimonial para que non entregaba, pero non tiñan valor patrimonial común para estar nun museo. Lóxicamente, estes museos provinciais, e non só o Museo de Lugo, sino outros museos provinciais que eu coñecín por experiencia, porque tiña moitos colegas, obviamente, que tiñan o mismo cometido, tiñamos problemas de recursos económicos, de recursos humanos, de convencer moitas veces as autoridades políticas do que había que facer e do que non se podía ou non se debía facer, e temas que seguramente siguen, non sei, porque estou apartado agora da dinámica dos museos provinciais, e tamén dos outros, afortunadamente, pero era unha batalla continua sobre, con múltiples temas, non? Un dos temas era o do persoal, como ben recordaba agora Xan, non? O que sí me serviu este prólogo é para reafirmarme na idea que eu xa tiña ao revisar todo o que viña neste libro, é que un dos mellores activos, se non o mellor, do Museo Provincial de Lugo foi sempre o seu persoal. E o seu persoal antes se chamaba efectivamente de vixilancia, pero eu non lle chamaría de vixilancia simplemente, sino de apoio. É un persoal de apoio ou de vixilancia ou de limpeza, por exemplo, pero que é un persoal que normalmente pasa desapercibido, que normalmente non é tido en conta como debera. E é precisamente o persoal que está en máis contacto co público e o que sabe as reaccións do público e o que sabe o que lle interesa ao público e o que non. A mí me interesaron durante bastantes anos os estudos de público de museos e alguma cousa anda escrita por aí.
Pero unha das cousas da que me convencín é que os que mellor sabían o comportamento do público non éramos os museólogos, non éramos os que facíamos as enquisas e discurríamos as enquisas, sino os que veían a diario o que pasaba no museo co público. Cos públicos, porque saben todos, e os museos provinciais moito máis, que hai moitos públicos, non hai un público do museo, dos museos, hai moitos públicos dos museos. Empezando polo público cautivo, que antes comentábamos con Encarna, que son os nenos e os maiores, os do inserso, que os levan ao museo cautivos completamente. Saben que teñen que ir ao museo porque está así establecido. Os meten un autobús, os traen andando, pero é unha visita cautiva. Importa máis, para saber o que pasa co público, as visitas que son voluntarias, non? Propias ou foráneas. Ben, non vou repasar lóxicamente, nin o prólogo, nin a miña década nesta entidade, pero si hai algúns temas dos que un quedou máis ou menos satisfeito, e un deles tamén o citaba Cuba, que é a aparición de bolseiros, despois xa persoas contratadas, licenciados, especialistas en determinadas materias, que son tan necesarios, non? A montaxe, que sempre recordo, do Museo Etnográfico en Sampaio de Narla, gracias aos esforzos tamén e a axuda e o apoio da familia Buín, representada por Paquita Buín, primeiro polo pai e despois por Paquita Buín. Non me quero estender máis para que non me chamen a orden, posto que temos unha escaleta moi rígida. E simplemente agradecerlle a Aurelia este inxente labor que fixo. A ver se efectivamente facemos outra das décadas seguintes. E a todos vostedes, moitas gracias pola súa atención. Moitas gracias. Bueno, pues ahora a persona que vai intervir é pues, a que nos vai a contar a historia do seu libro, a historia do Museo Provincial, a directora do museo, Aurelia Balseiro. Teño que ler porque senón iríame moito polas ramas, ou sea que disculpade, porque así vou cas ideas escritas xustas e as que quero transmitirvos. Ab Musei Condita, desde a fundación do museo.
titulei así esta presentación polas inevitables referencias que os historiadores facemos sempre en calquer contexto por deformación profesional, supoño. Neste caso, retrotraéndonos á cultura romana. Os romanos establecían no seu imaginario cronolóxico as datacións coa fórmula ab urbe condita, é dicir, desde a fundación da cidade por antonomasia, Roma. Como na obra de Tito Livio, que recolle desde os 753 ata o 9 a.C. Despois, a partir do Renacemento, tamén se copiaría dos clásicos, pero xa se abrevia e ponse AUC, ab urbe condita. Pois ben, ab musei condita sería aproximadamente o ano 2686, segundo este calendario romano, desde a fundación do museo. E despois desta introdución absolutamente prescindible, comezo coa prosaica presentación. Este é un libro de historia dunha institución que comeza cunha xestación longa e azarosa, unha creación ilusionante, marcada polo altruismo e a xenerosidade social, e unha evolución resiliente, con verdadeiros perigos de subsistencia que remata na celebración do seu cincuentenario en 1982. Temporalmente, aínda que especifica un arco cronolóxico desde 1932 ata 1982, os antecedentes comezan moito antes, a mediados do século XIX, e así recompílanse, poñéndoas en valor, as primeiras iniciativas para a orixe dun museo provincial e, sobre todo, reivindícanse as precursoras accións da Comisión Provincial de Monumentos Histórico-Artísticos de Lugo, desde, como mínimo, que de momento atopara eu documentalmente, 1846, e despois en 1871, en 1873 e 1876, insistindo na necesidade dun museo provincial en Lugo. E despois, outro fito moi importante dentro destos antecedentes, e é a xa firme proposta do diputado provincial Joaquín Arias Sanjurjo en 1912 para a creación deste xa solicitado museo, cuxa acta inédita se aporta neste traballo tamén como débeda histórica a esta senlleira persoa. Destaco aquí e agora estes importantes movimentos porque pasaron bastante desapercibidos na historiografía museal a pesares do seu valor fundamental. Despois de desenvolver os puntos anteriores xunto coa idea do museo, o libro continúa, como non podía ser menos, co contexto republicano lucense do ano do seu nacemento, 1932. E aproveito para dar as gracias porque vexo descendentes directos da Corporación Republicana que nos acompañan hoxe aquí. Gracias por asistir. E, de seguido, no libro, apuntamos as principais claves dese crecemento histórico. Dentro dos múltiples temas a tratar, houbo que facer unha escolma de cuestións a abordar, polo que, en función da formación académica persoal, decanteime pola parte histórica e patrimonial, facendo unha síntese claramente reflectida no índice, donde poderedes ver que xunto a esa primacía do extraordinario e rico legado histórico patrimonial, hai un interese concreto pola valorización das persoas involucradas e relacionadas co Museo Provincial de Lugo. É unha teima por contextualizar os seus momentos significativos a nivel sociopolítico, sobre todo na primeira parte do seu camiño. Tamén, o proceso histórico evolutivo do edificio ten dedicada unha parte importante neste estudio, aínda que a limitación de espazo fai que moitos datos non poderan ser máis desenvolvidos polo miúdo. Todo elo aderezado con citas acaídas ao relato de escritores, historiadores, arquitectas, etc., e obras de arte de creadores galegos que se inspiraron no noso museo. Porén, este é un libro que afonda e trata sobre as persoas porque os feitos históricos non se producen sós. Hai unha nómina de persoeiros citados pola súa vinculación ao museo
e unha mención específica aos seus traballadores. Outros temas tratados son as circunstancias da inauguración en 1934, as sedes ou imóveis do museo cos seus respectivos arquitectos, a transformación do espacio urbano ao seu redor, a xunta reitora e o regulamento inicial, os mecenados e benfeitores do museo, os seus directores, as coleccións incorporadas ao longo do tempo, a museografía, a investigación dos seus fondos e as publicacións, rematando, que en algún momento tiña que rematar, claro, cunha evolución histórica da andaina realizada durante 5 décadas. E non sigo máis porque entonces xa non leería de súa libro e trátase de facer só uns apuntamentos para que vos interese a súa lectura. Hai tamén unha versión en castelán e un apéndice pequeno por falta de espazo con documentos varios xunto cunha ficha técnica actualizada do Museo Provincial de Lugo. En fin, podería resumir que neste tipo de traballos os historiadores imos, lóxicamente, do local ao universal, do concreto ao xeral, polo que quero incidir na reivindicación do valor da nosa intrahistoria para lembrar e transmitir ese coñecemento ás vindeiras xeracións, porque precisamos coñecer para valorar, para conservar e para transmitir. Partindo do positivismo e a súa valoración do documento como fonte principal de información para a construción do discurso histórico, a metodoloxía das ciencias históricas é a usada neste traballo, baseándome na devandita análise de documentación e na busca de datos para hilvanar as lagoas que preceden aos feitos realizados. Porque non soen aparecer os motivos, as negociacións, as xestións e a intrahistoria dos actos históricos consumados e as súas consecuencias. Hai que buscalos e relacionalos para comprendelos. De aí a complexidade da investigación científica. É lenta, pero segura. Ao que se suma a EIVA da ausencia tamén de financiamento para os proxectos de investigación de carácter local, agás, no mellor dos casos, o patrocinio da súa publicación. Non obstante, a escasa tradición historiográfica museal lucense sobrevive resistindo gracias ao silencioso e solitario traballo do investigador, moitos dos cales nos acompañan por aquí, Gratis et Amore. Como se di na introdución, o obxectivo tamén é o estudo historiográfico e a revisión crítica da documentación referida a este museo, espallada en diversas fontes, desde unha perspectiva museolóxica, análise complementada pola técnica heurística. Neste ano 2022, xa se mencionou, non podía ser de outra maneira, que estamos a celebrar o 90 aniversario da xénese do Museo Provincial de Lugo, destacando o seu proceso continuo de readaptación e resiliencia, e aproveitando esta efeméride, presentamos esta publicación coa súa primeira andaina que engloba só 50 anos, 5 décadas, 10 lustros, medio século da súa historia. Coa idea de continuar, como xa se propuxo, nun segundo volume dos outros 50 máis cando cumpramos o seu centenario. Neso estamos a traballar, que fai falta o tempo. O presente fagotiza o pasado. O cotián desborda a nosa capacidade de reler a historia dos nosos antergos. Así, coa voráxine diaria, perdemos a consciencia do que fomos, do que pasou, de como chegamos ata aquí. Este presentismo hedonista invádenos, olvidando a raizame da nosa identidade e as pasadas dificultades para a orixe das institucións culturais, que hoxe nos parecen imprescindibles ou lóxicas. Hai intres, sucesos e procesos que determinan futuro e moldean a memoria. Son testemunhos simbólicos dunha mensaxe esquecida e coñecelos enriquecenos individual e colectivamente. Con esta reflexión, pretendo remarcar a importancia da creación do Museo Provincial de Lugo no devir cultural da cidade e da provincia lucense. Os museos, como institucións da memoria,
enmarcados na actual sociedade do coñecemento, teñen obxectivos quizáis demasiado holísticos, coa finalidade de transformar a súa información en recursos para contribuir ao desenvolvemento e á positiva transformación social. Pero tamén teñen unha identidade senlleira e unha historia que contar. E non podemos olvidar que sen o patrimonio neles conservado non habería existencia que xustificar ou discurso que transmitir. Rescatar a memoria individual para enriquecer a colectiva. A través da historia do Museo de Lugo, pretendemos contribuir humildemente á historia da cidade e da comunidade que a forma e desenvolve. E esta é a reiterada finalidade principal. Nesta labora, por suposto, haberá erros e acertos. Desculpen os primeiros, mea culpa, e disfruten da lectura dun libro que desde a rigorosidade de contidos pretende ser ameno e ilustrativo, unha especie de ensaio divulgativo de medio século de historia dun museo. Obviamente, en 320 páxinas, 502 notas, 118 imaxes, 14 documentos anexos, 12 páxinas de escolma bibliográfica, algunha errata tivo que quedar. E ben que o sinto, porque foron moitos os repasos realizados. Deso tamén da fe Cuba, me parece a mí. Finalmente, outra razón de peso para esta publicación é, veredes que me encantan as linguas mortas, verba volant, scripta manent, as palabras voan e o escrito permanece, polo que interpretamos os documentos e as fontes orais para materializar a memoria na tamén contradictoria, isto que vou a decir, contradictorio, pero é na tamén inestable permanencia dun libro. Así é todo, despois do debandito, só queda facer unha proposta para que se consolide a historia do Museo Provincial de Lugo na exposición permanente cunha pequena mostra na entrada do imoble museístico que contextualice e introduza aos visitantes non só no continente e no contido amosado e visualmente obvio, senón tamén no que sería a orixe, a creación e o desenvolvemento histórico desta institución. E este espacio podería ser perfectamente a entrada ou o refectorio, aí o deixo. E rematamos cos agradecementos. Este traballo non sería posible sen os arquivos e bibliotecas, comenzando polo Arquivo e Biblioteca do Museo Provincial de Lugo, Begoña e Blanca, que non nos poden acompañar, o da Diputación, Sabela, que sí nos acompaña, o Municipal, o Provincial, o da Real Academia Galega e, por suposto, as persoas que os custodian e que atenden aos usuarios. Ao personal do Museo Provincial de Lugo, á xerente, a compañeiros e compañeiras, nomeadamente aos que levan máis de 30 anos na institución polos seus relatos que algúns me teñen contado, e vou a citar a Mendoza, a Paquita, a Cuba, a Fernando e a Regosa. Neste intre teño que facer tamén un inciso para mencionar a asistencia, e seguramente que algún non vexa, pero sí que me percatei da asistencia de xubilados do museo, como Suso Hortas ou Edita, que tamén está por aí, e outros que non puiden localizar ou que o mellor viñeron e non os vexo. Aos que non puideron vir, sei que me acompañan de corazón igualmente, porque así mo transmitiron, e hai que recoñecer que son moi malas datas para este evento. Pero bueno, visto o aforo, de verdad que estou absolutamente emocionada e feliz, porque non contábamos con esta asistencia, sinceramente. Tamén quero felicitar aos que están a piques de acompañalos no retiro xubiloso. Xoán Cuba, que como vístedes, polas súas emotivas palabras, é o seu último día de traballo na institución. De traballo, sí, na institución, no. A Fernando Arribas e a Fernando Reigoso, que te seguirán, pero... Antonio, que dixen, Fernando? Anda que non será por non coñecervos. Primeiro vai Fernando Arribas e despois vai Antonio Reigosa, que están desexando seguramente, pero nos non. O sea que, parabéns e moitas gracias a vós que vos xubilástedes ou que vos vades a xubilar
pola vosa compaña e por todas as a vivencias xuntos. De verdad, quería aproveitar esta ocasión porque, vou a reiterar, este tamén é un libro das persoas e bueno, pois non solamente dos traballadores, sino das persoas que tuveron que ver co Museo Provincial de Lugo. Seguindo cos agradecementos, continuo coas gracias a Julio Reboreda, Cheta, non te escondas, por compartir dúbidas e información, a Felipe Arias Vilas, que desde o principio da xestación do libro estivo sempre presente antes de facerse o libro, evidentemente como necesario colaborador e prologuista, pero eu sempre tuven en mente poñer a Felipe Arias no lugar que lle corresponde na historia do museo. Porque, como xa non tiña pensado mencionalo, pero como xa o dixo Cuba, é certo que Felipe Arias Vilas tuvo algo peor que un ostracismo con respecto á súa etapa, á súa última etapa do Museo Provincial de Lugo. E era necesario volvelo a poñer no seu lugar na historia deste museo. Aos diseñadores de Tatatá, Cristian e Andrés, ao Servicio de Publicacións, outra vez Cuba e Brais, a Revisión Lingüística de Monse, aos prestadores de imaxes ou documentos, tanto de arquivos públicos como privados, aos autores e artistas das obras que aparecen ilustrando cada capítulo do libro, nomeadamente Nacho López, gracias por vir nestas circunstancias, e todos eles, os ilustradores dos capítulos, forman parte do proxecto Incisións que comisariou Nacho, que nos acompaña. Os presentes, vexo por aí a Lomarti, Macía, Xoán Guerreiro está convaleciente, non puido vir, pero seguramente que algún me queda, Prada, en fin, moitos máis que veredes que ilustran de maravilla este libro para darlle ese toque artístico tamén e que non seña tan solo palabras e palabras. E tamén a esas dúas visións do Museo de Lugo que están no interior da portada, como se chama isto, Cuba? Gardas. As gardas do libro, tanto da portada como que é de Xoán Guerreiro, unha vista da Praza de Soledade, como a contraportada que é de Fernando Vilalba, que tamén nos acompañas, Villalba, que é unha acuarela tamén preciosa do xardín do museo pola parte da Rúa Nova. E, bueno, por suposto, e deixo para o final, porque son os máis importantes, a Vicepresidencia da Diputación, polo apoio institucional e persoal, Maite, e fareino tamén extensivo o seu gabinete, Ledo, Xosé Luís e Vanessa. A todos os que me acompañades hoxe, vamos en tempo, non quixen tervos moi como público cautivo, que dicíamos antes, pero teño que agradecervos a vosa compaña, porque realmente para min é unha satisfacción persoal e tamén institucional, sinceramente, polo museo. E nomeadamente a mesa presidencial, que xa o dixen, pero volvo a dicilo, moitas gracias. E, por suposto, a Cristina Nogueira, excepcional intérprete, polo acompañamento musical co seu amado violonchelo. Pero, ante todo e todos, o agradecemento máximo e infinito a miña familia, polo tempo que lle roubo para traballar e escribir nese horario de teórico descanso laboral e, por suposto, polo seu incondicional apoio. Un colega meu prehistoriador sempre di, cando o presentan, que nos currículums nunca aparece o máis importante das nosas vidas, e iso que é un currículum vitae, que son, pois eso, a nosa familia e os nosos fillos. Entonces, remato. This it. Gracias.
bueno, vamos a rematar con, e vou presentar eu, un vídeo, vamos a proxectar un vídeo realizado con motivo do 50 aniversario do Museo Provincial de Lugo, por tanto, 1982. Vamos a proxectar porque realmente é un documento histórico, independentemente de esos problemas técnicos que dá o paso do tempo e quizáis que quedara un pouco obsoleto, pero, como digo, é un documento histórico. A pesar da deficiente calidade da proxección, concordarán conmigo que resulta moi interesante a súa recuperación para entender como era o museo daquela. Foi realizado en 1982 en un mático máis avanzado do momento por Eidón Vídeo, unha cooperativa, con guión e dirección da filmación de Antón Rodríguez Casal, a quen agradecemos esta copia, que foi tamén bolseiro do museo, profesor da Universidade da Facultade de Historia da Universidade de Santiago, a quen agradecemos esta copia. Locución de Pemón Bouzas, música de Chiftes, Schumann, etc., e a coordinación de Felipe Arias. Agradecemos tamén ao Servicio de Audiovisuais da Diputación a mellora do audio desta copia e a súa digitalización, ao igual que a grabación deste evento. Creo que é o mellor remate para a celebración do 90 aniversario da creación do Museo Provincial de Lugo, o sea que proyectámolo cando queirades. Xa, sí. Como facemos para velo? Sí, achegamos as sillas para aquí. Tres para ali e outros para aquí, porque senón... No, corre destinado a recoller materiais e bens artísticos, arqueolóxicos e históricos que se atopaban dispersos ou en coleccións particulares, en 1932 a Diputación Provincial de Lugo patrocinará a creación dun museo do que neste ano de 1982 se cumple o seu cincuentenario. No seu comenzo, instalarase no Palacio Provincial até o ano 1957, en que pasou a ocupar o antigo convento de San Francisco, concretamente o claustro, o refectorio e a cociña, realizándose posteriormente unha serie de ampliacións proxectadas polo arquitecto galego Gómez Román. No edificio así concebido, instaláronse as numerosas salas e seccións, talleres, almacéns, oficinas, arquivo e biblioteca, sendo istes de carácter público e de gran importancia, sobre todo pola especialización en temas galegos e nos propios das materias que abranxe o museo. Na actualidade alberga obxectos da máis diversa procedencia, predominando os da provincia de Lugo, materiais chegados por medio de donacións, depósitos, adquisición ou rescate, sendo mester salientar, entre outros moitos, o mecenazgo de don Álvaro Gil Varela e a familia Fernández. Non é difícil entender, pois, que moi cedo o museo tivera problemas de espacio, ficando pequeno ante a cantidade de obxectos a conservar e expoñer. Na actualidade, estáse a acondicionar a Torre Pazo de Sampaio de Narla, en Friol, para instalarmos a sección de etnografía do museo, o que permitirá organizar mellor en Lugo as coleccións de arqueoloxía e belas artes de un xeito máis acorde coas modernas técnicas museolóxicas. A sección de prehistoria e arqueoloxía ocupa sobre todo a parte alta do claustro, desde restos paleontolóxicos ou a industria ósea da cova de Valiña até materiais epipaleolíticos da terra chalucense, úteis de enterramentos megalíticos e da Edade do Bronce unha mostra senlleira de machados e o molde bivalvo atopado en Cotá.
Da época dos castros sobrancean os materiais das excavacións arqueolóxicas do castro de Viladonga, cos seus bronces, vidrios, cerámicas, unha curiosa táboa de xogo e obxetos en ouro guardados istes na sala especialmente acondicionada para a orfebrería prerromana, sala que se enriquece co depósito Gil Varela, antiga colección Blanco Cicerón. Diademas, brazaletes e abrazadeiras da Edade do Bronce, xoias, arracadas e os tan soados torques celtas en prata e sobre todo en ouro, dos que o de Burela chega a 1,7 kg de peso, e outros obxetos como o delicado carneiriño alado de Ribadeo, recheo de filigrana. Alberga o museo unha gran cantidade de obxetos do Lucus Augusti romano e do convento lucense, cerámica común e terra sisilata, unha importante colección numismática, mosaicos como o de Océanos aparecido nunha rúa de Lugo no ano 1842. En bronce mostra senlleiras como a guía e a táboa de hospitalidade do Cido, no Caurel, e unha notável colección epigráfica que se pode ver no claustro, aras votivas, honoríficas e estelas funerarias, colección pétrea que se completa cunha chea de sartegos, inscripcións, capiteis medievais, heráldica, un baldaquino gótico e mesmo unha inmellorável colección de reloxios de sol de época barroca e do século XIX. O claustro, obra do século XV, como consta nunha inscripción, constituye, sen dúbida, un recanto de exquisita línea arquitectónica cos seus arcos de medio punto e capiteis pareados, todo elo fundido coa variedade e calidade dos obxectos neles postos, moitos deles verdadeiras xoias escultóricas e artísticas. Da escultura en pedra, compre salientar o Cristo de Muxa, de finais do século XII, e en madeira varias tallas de Moure e, sobre todo, o San Francisco e ofrenda a San Ramón de Asorei, escultor que plasmou na madeira, como ninguén, as esencias tradicionais da escultura galega e que tanto ten influído en escultores posteriores como Bonome, Picallo, Piñeiro, Compostela, Víctor Corral e tantos outros.
hai tamén unha numerosa mostra de escultores non galegos dos séculos XVI, XVII e outros máis recentes, como Salvador Carmona, Higueras, Pérez Comendador, Torre Isunza. Garda o museo obras pictóricas das máis diferentes épocas, dende o século XVI ao momento actual, sendo, sobre todo, depósitos do Museo do Prado e tamén do antigo Museo de Arte Moderno de Madrid. Obras anónimas de Vicente de Juanes, da Escola de Guido Reni, Giordano, Andrea do Sarto, todos eles boas mostras para ver a evolución da pintura do século XV ao XVIII, ou retratos de firmas do XIX como Esquivel, Madrazo ou González, románticos como Aes e Genaro Viñavil, ou impresionistas como Aureliano Beruete. Sen dúbida alguna, o Museo de Lugo permite dar unha visión moi aproximada da evolución da pintura galega. Pódense admirar obras de Dionisio Fierros, Manuel Bujados, Álvarez de Sotomayor, Fernández Gómez, Francisco Llorens, Maruja Mayo, Prego de Oliver, dibuxos orixinais de Castelao, obras de artistas do movimento renovador da arte galega, Colmeiro, Arturo Souto, Seoane, Laxeiro. Compre facer mención especial da pintura de autores lucenses. En primeiro lugar, Leopoldo Villamil, con case toda a produción da súa obra, pintor realista e detallista até a mínima expresión, bon plasmador de tipos humanos e ambientes costumbristas. Xesús Rodríguez Corredoira, con cadros representativos das súas diversas épocas e influencias. Julia Minguillón, a primeira muller premiada nunha exposición nacional de Belas Artes, concretamente no ano 1941, coa táboa Escola de Doloriñas, obra maestra en canto a técnica, realismo e trascendencia.
Tino Grandío, que despois dunha primeira fase colorista consegue os tonos grises e negros tan característicos da súa obra. A parte da pintura, compre lembrar a obra do gravador lucense Castro Gil, perfecto en canto a técnica, con temas fundamentalmente galegos, e a ourensán Prieto Nes Pereira, artista que acadou sona mundial polo seu dominio da arte da estampación. No refectorio pódese ver unha interesante colección da arte sacra, retábulos, tallas, antifonarios, incensiarios, colección que se completa con mostras existentes en outras salas, sendo de destacar o sagrario policromado do século XV de Porto Marín. A sección de artes menores, cunha chea de obxectos curiosos, ás veces tinguidos dun certo interés romántico, e ao lado con importantes mostras da arte e a artesanía dos últimos 4 séculos. A colección de cerámica de Sargadelos, unha das máis completas de toda a península, mostra pezas en louza das 4 etapas da fábrica no século XIX. A sección de cerámica complétase con obras de Talavera, Pickman, Vidrios da Granxa. A antiga cociña conventual é un exemplo ben enxebre de lareira. Pódense ver nela todos os elementos dunha cociña galega: o banco coa capoeira, os tallos, a filloeira, as sellas, os potes. Constitúe, dende logo, un dos recunchos máis fermosos e logrados do museo. Agardando ir ao Museo Etnográfico de Narla en formación, toda unha chea de materiais etnográficos, mobiliario cos seus arcóns, camas, armarios, bargueños e a sección de armería. Dempois dos seus primeiros 50 anos de singladura, o Museo Provincial de Lugo sigue navegando con rumbo firme. Thank you.
rematamos esta xornada agradecendo a súa presencia aquí hoxe, pero tamén a presencia das persoas que me acompañaron na mesa, Xoán Cuba, Encarna Lago, Felipe Arias e, como non, dándolle os parabéns e as grazas por o inmenso traballo, porque queda unha parte do Museo Provincial, pero tamén da Sociedade de Lugo aquí para a lembranza para o futuro. Xa non se perde, xa queda recollida, polo tanto, tamén é moi importante. Gracias, Aurelia. Como decía ao principio, esta publicación sae á luz no ano do 90 aniversario do Museo Provincial de Lugo, un fito que seguiremos lembrando esta semana, porque o xoves inauguraremos no propio Museo de Lugo unha placa conmemorativa con este acto. Agardamos que, eu estou convencida que o libro os vai gustar moitísimo, que, bueno, para ler nestas xornadas que son así un pouco máis relaxadas. Moitas grazas, a porta xa debe acabar este ano, pois desexamos un ano 2023 cheo de saúde e de moita cultura. Moitas grazas.